co mar, remar, co sol, soñar, cos dous, sol mar. Hola amiguiñas, hola amiguiños, son eu, Luisiño, e veño a presentarvos a sesión do Lendo Contigo deste mes de marzo, dedicada á poesía. Unha sesión na que contaremos coa presenza do autor Antonio García Teijeiro nun lugar moi especial. Imos ao Museo do Mar de Galicia, situado en Vigo, o sábado ás 12 da mañán, no Museo do Mar, con Antonio García Teijeiro, do seu libro Poema no Mar, un libro fantástico, fermoso, cunhas ilustracións de San López Domínguez, chulísimas, editado na colección Merlín de Xerais. Non faltedes, tenemos poesías, tenemos música, tenemos de todo. Visitádenos con este libro, Poemar o Mar. Vémonos o sábado. ¡Hasta luego!